A Consellería de Infraestructura remitiulle aos concellos de Ribadumia, Vilanova e Cambados o proxecto para poñer couto ás verteduras no río Umia que se detectan na zona de Cabanelas. Aí hai un problema, hai unha canalización, esa canalización polos anos que pode ter ou pola situación de mantemento que poida ter, ten distintas entradas, vías de augas pluviais, e iso fan que na depuradora de augas aquí en Barrantes pois haxa un caudal moi superior ao que realmente tiña que haber. O proxecto contempla a mellora do bombeo e do colector de Cabanelas. Tamén se prevé reparar os tramos da rede de colectores nos que se detecten infiltracións, así como os pozos de rexistro que presenten carencias, un rosario de problemas que preocupa en especial en Ribadumia. Para Ribadumia pois é un punto importante a ter en perfecto estado e a parte no cuidado do medio ambiente de todos estes vertidos que poidan estar ocasionando pois eso, queixas veciñais, queixas do náutico piragüismo e aparte unha contaminación que todos temos que estar preocupados. Pero as verteduras non proveñen só de Ribadumia, a infraestructura recibe caudal tamén de varias parroquias de Vilanova e Cambados e ao mesmo tempo de varios polígonos industriais como de Tremoedo ou Sete Pías. Hai máis concellos como poden ser Cambados, como poden ser Vilanova, tamén Vila García, tamén o concello de Meis en menor porcentaxe, por suposto, de vertido, pero Ribadumia é un concello moi afectado. David Castro resta importancia a polémica xerada logo da reunión entre o delegado da Xunta en Pontevedra e os alcaldes de Ribadumia e Vilanova a que non foi convocada a cambadesa Fátima Abal. Cree que o importante é que se solucione o problema canto antes. Eu creo que o importante é que se poidan levar a cabo as obras, que se poida levar a cabo o proxecto e que poidamos entre todos axudar a que este vertido pois de alguma maneira desaparezca. O proxecto prevé un investimento de máis d'1 millón de euros e establece un prazo de execución de 6 meses.